pensar. O malo é que agora a xente non está aquí, non está aquí. Sí. Pero, bueno, ainda que non veña xente, porque non lle visín tampouco. Non lle visín, pero acordoume agora. Tiña xornaleiros. Si, mira, quería... Mira, muller, que xudías tan bonitas. Sí, Que pasa que teñen pouca vaina, teñen poucas vainas este ano. Can de ter que non lle puxese o aparato ben para jabear. Teñen que Non lle jabear puxen ben o moito para aparato arriba, para mas jabear. mira que bonitas son estas, Ai, que bonitas son. Son moi bonitas, de verdad. Pero, claro, non jabean e encartáronse aí, encartáronse. Han de dar e queiran. Bueno, que che quería dicir eu? Mira, o domingo, o antonte, fixen un vídeo así ca xente, e a xente preguntoume, non te me vayas? A ver, rapaza. Non sei como demos en falar de cando se iba a moer aos muiños, Ai, sí, e da fariña, sí. e de que cando... Sacaban chamaquía. Sacaban Xúrovos que eu non lle dixen nada, nada. Xa. E pois estábamos falando de que cando a xente non tiña cartos para lle pagar a molienda, a molienda, Sacabanche do grano. sacabanche do gran, e como se chamaba iso? Con a maquía, sacaban maquía. a maquía. Chamábase a maquía. E falamos delo domingo e dixo, non me acordaba o nombre, dixo, Dios, pero como se chamaba Pero que iso? moito se che olvida. Que tes na maruca, rapaza? Ai, que... A maquía, Teño cousas no terabelo. Temos ido moi de nentellas, moitas nentellas, pero sacaban nentellas e tamén lle quedaba a eles, entendes? A maquía, Facías claro. lentellas, fariña de lentellas? Sí. É pa que? Había moitísimas nentellas nos Quiña. É pa que se faz? Antes iban carros de nentellas. Carros? Carros. Dábase as vacas a fariña, como pensa que a comemos nós. Anda. Claro, e logo as nentellas enteras nas comían. A fariña come na mellor, é mesclada con outra cousa, igual con bridas ou co que for, entendes, con fariña de bridas e tal, Pois mesclavas, é bueno. Fariña de que? De bridas? Da viña? Temos moi de bridas da viña que tiñamos moinho para elas. É facía un experimento, comían as vacas que daba, pero tiñas que mesclar algo. Comían tamén, Sí. é moi dulce, bueno, esas uvas son... Sí. Entonces Cando se podaba. Cando se podaba, sí. Sabedes o que son as bridas? Eu non sei vos se sabedes o que son as bridas, pero... Saben, home. Sí, pero igual lle chaman de outra maneira. Home, claro. A viña das uvas, Hai na que podar. a cepa das uvas, cando acaba agosto, setembro, ou cando podedes, pódase, e iso que se lle quita son bridas, o sea, como se foran os tallos leñosos da viña. Sí. E moíase nos muiños para facer fariña mesclada Bueno, con non fariña. había muiños deses, moíamos nós no muiño que tiñamos de madreso. Sí, para lle dar as vacas. E moías os carozos cando eran tierniños, en vez de picalos no masadeiro, moíalos tamén. E comían bueno. Os carosos son o como se di en castellano? En desbullar o millo. O desbullar o millo, o que queda de desbullar o carozo. millo, nós aquí chamamos o carozo. Claro, que era moito Chamase, sitio. non sei, como a parte central da espiga que non Sí. se come. E esa tamén se dá aos animales. Claro. E podíase machacar nun machacadeiro, como era? Nun pisón. Pisón. Unha unha pedra que tiñan furado para o fondo. Entón aí masabas os moiolos e comían bueno. O que lle chaman unha pía. Sí. Unha Bueno, pía a de pía é pedra. diferente. Bueno, é diferente, pero bueno, para que Sí. sepa, unha pedra con un furado Sí. e machacaban Os miolos. os miolos, chámanse os miolos. Pois, A espijas que quedan pequenas, raquíticas, que tamén teñen Xa, algún grande millo, xa. que tamén ten leitiño, e esmajábanse e iso dábase Bueno. as vacas tamén. Sí, Pero, moito bueno, comía, o moito conto é comíamos. que este domingo, cando fixen o directo, e dei en falar, porque falou mal gen da criba, entón eu Ai, claro. díxenlle que había a criba, a peneira e malo baruto, Sí. Exacto. que son diferentes tipos de criba, e a cada cal máis miudiño, máis Así pequeniño. era para escribarmos as lentillas, algo que nós temos escribado. E a peneira para a fariña. É a peneira para a fariña. E o baruto. Tamén para a fariña. E o baruto tamén para a fariña, pero para a fariña máis miúda. Entón, claro, a mí non me acordaba. Está quieta. É que tens moitos... Aténdeme aquí a xente, coño. Que xa nos imos, mira. O que non me acordaba a min era como se lle chamaba a deixarlle en pajo ao muiñeiro Claro, ama aquí, a miña filla. unha pouca fariña. En vez de cartos, deixabaslle unha pouca fariña daqui vas Colían, a... eles xa non hai cartos, veña, colían esa Claro, colían. claro. Xa tiñan un cacharro así, xa ama aquí. Era a medida. Era a medida. Era como se fora un kilo ou así. Bueno, sí, ou... Bueno, dependendo do que foras a moer, se tiñan a medida, quitaban aquela pouca fariña Sí. e cobraban en fariña. E depois vendían. Sí.
Home, claro. Porque eu acordo me dir a moira e a molinera, Home, acordarás, é de Co- onte. sí, é de Pero a onte. correa non é. O No. moño de correa non. O muiño, ti acordas Eu do tiño- muiño de correa? Bueno. E ibas co gran, Como se fora hoxe. co trigo, ou co millo. Trigo non gole viño. Non, millo, centeo. Non porque botábamos para as agaliñas. Ah. Pero de todo levabas millo, levabas, nem tenes temos levado moito, que había moitísimas. Mira, está nos dicindo aquí María que na zona de Ferrol chamábaselle maica. Ai, sí, así a pulpa deso. No, ao que se lle pagaba o muiñeiro. Ah, Aquí chamábase a maquía. A maquía, sí. E non me acordaba, a min outro día dixo yo, pois xa lle preguntar a miña nai. Sí, miña filha, Moi. pois xa está. Eu tudo que sepa, eu xa che digo, caraja, algunhas veces. E agora vou vos enseñar, vente mamá, que lle vamos a enseñar, vente comigo. Miña filha que lle enseñamos, Vente, vou vos enseñar. Todas as cousas. Enseño, bueno, aquí mirade que maravilla, Sí. as xudías dos 7 anos. Bueno, 7, 5, 15, os que sean. Si non lle fai mal o inverno, non van a morrer. Non há. Onde está o chipirolo ese grande? Ai, Mirad, sí, vos ai, vou sí. enseñar aquí. Ai, sí. Un chipirolo grande, Vete Bueno, aquí, parece mamá. un paxariño. Mira, teste que ver aí, por si non... Sí. Ai, que cousa bonita, muller. Tu vistes? Vou vos enseñar... Parece un paxariño, pajaritos a volar. Sí, deixe-me quitar. Mira. Ai, que pena. Ai, que pena. Estás contando... Que cortas? Esa é unha folla. Ai, que pena. Que me lo enseñín o outro día. Enseñalle, mamá. Mire, mire. Pajaritos a volar cando acabas de nacer. Tu colita de mover, chu, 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 chu. Ai, que ilusión. Parece un Cala a pajarito. boca. Parece un pajarito, Sí. pero, bueno, non é un Saca. pajarito. Xa. Este chamase pepino de rellenar. Chamase así, pepino de rechear. sí, Ahora sí. non o vou a abrir, pero eu vou de enseñar Sí, como se máis abre, como adiante, se sí. cociña. E Sí. como se rechea, que vos lo enseñei miña outro filla. día e preguntimos, é un kiwano? E moita xente pensou que sí, outra xente acertou e sabía o que era. Ah, Em, vale. E que máis lle enseño, mamá? Nada máis, vamos a traballar. Non sei. Vamos traballar, rapaza. Bueno, Temos pois, moito que facer, que vai chover. pois nada, vamos seguir traballando porque temos moito máis que facer. A verdad que só era para lle preguntar o da maquía, que non me acordaba. Aquí a miña filha. Cousa. Oh, Ala, veña. Na molinera ainda é de onte. Pasade para traballar. Bueno, vou coller aquelas lentillas fora, que Bico. non quero deixalas.